A Praza do Reloxo de Trives vaise convertir este fin de semana, 26 e 27 de xullo, no epicentro da festa e da tradición, coa celebración da Festa da Bica, declarada festa de interese turístico e un dos grandes referentes gastronómicos e culturais do verán en Galicia. Como é tradición, a festa contará co xa emblemático xantar da Bica o sábado, unha comida popular que terá como menú salpicón, costela asada, pero por suposto, de sobremesa, a inconfundible Bica de Trives. A xornada estará amenizada musicalmente polo grupo Son do Sil e vai culminar co concerto da artista Uxía Senlle, unha das grandes voces da música galega actual. Esta edición da Festa da Bica contará ademais cun acto homenaxe a Ricardo Courtier, figura fundamental da vida cultural e musical de Trives e de Galicia, fundador dos 30 de Trives, da banda de música de Trives e tamén da banda de música de Ourense. A Festa da Bica volve consolidarse como unha cita imprescindible que une gastronomía, música, historia e emoción nun entorno privilexiado e cunha acollida que medra ano tras ano.